parécenos que é moi importante que como sociedade reflexionemos que está pasando neste momento co galego. Estos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular supuseron a consideración do galego como unha lingua de segunda no sistema educativo. E isto está tendo consecuencias. Tú fíxate que hoxe o 100% das nenas e nenos que acaban o sistema educativo dominan o castelán. Sin embargo, un de cada tres di que non sabe falar a nosa lingua propia. Nos o que creemos é que temos que poñer en marcha un modelo, que sexa un modelo donde haxa igualdade de coñecemento para que logo haxa liberdade de elección. Que garanticemos o que di a actual lei de normalización lingüística e que todos os nenos e nenas ao acabar o sistema educativo teñen que ter competencia nas dúas linguas. Eu creo que todas as persoas neste país falen a lingua que falen, queren que o galego teña futuro e para iso temos que garantizar o seu coñecemento.